A campaña para axudar os refuxados que fuxiron de Siria continúa en pé no IES Valdoasma de Chantada. Xa se recolleu unha importante cantidade de material de todo tipo para enviar aos campamentos nos que sobreviven dende nenos ata anciáns que cruzaron as fronteiras co posto e que agardan agora acollida en Europa. No día de hoxe, un negocio local levaba unha importante achega para este envío de material. Foi unha mañá de nova actividade por Siria no Instituto. A veces van quedando nas ópticas, bueno, na óptica neste caso, o produto que non vai salir porque vai pasando de moda, son todas gafas novas, e entón, a mí pareceme unha forma de darlle salida moi boa, porque ao mesmo tempo colaboras con esta xente. Xa máis veces o teño feito, po Sáhara, bueno, para algún país máis do oeste. Podenos pasar a calquera e hai que ser empático e solidario. Aquí vemos que hai, bueno, monturas de gafas normais e moita gafa de sol, que ademais é unha cousa que é moi necesaria, ademais con xente que pasan moitas horas probablemente na rúa, nos campos de refuxados, o sol e a protección da súa saúde importante. Sí, a gafa de sol é moi importante porque o ultravioleta está comprobado que fai moito daño nos ollos, sobre todo neses países que teñen unha incidencia máis forte de sol. Foi unha actividade solidaria da comunidade deste centro, pero tamén unha acción educativa para o alumnado, tal e como nos contou a profesora de filosofía impulsora desta iniciativa. O resultado positivo a nivel de todo o instituto, non só cos nenos de primeiro e segundo de ESO, isto comezou con eles na clase de valores éticos, un xeito de traballar a empatía, solidaridade, ver que as cousas non están tan lexos, tan lonxe, que todo nos toca moi pretiño. Bueno, foi crecendo, ao final involucramos a todo o Insti, fixemos unha campaña de sensibilización, vendo uns vídeos, e fixemos a campaña de recollida. E bueno, aí está o resultado, ainda siguen chegando cousas, a xente chama para preguntar, a xente de Chantada chama para preguntar se ainda seguimos recollendo, entón vamos ampliando. O principio era unha semana, logo foron dúas, esta terceira semana ainda seguimos. E ainda xente que hoxe chamou para decir, mira, que ainda non trouxe, como Lisette, por exemplo, que trae mañá. E eu mesma, que tamén ainda traigo mañá. Así que si a xente ainda que de traer, ainda está a tempo. Ainda podemos demorar un poquinho máis para enviar máis cousiñas. Non se recolle roupa, pero si alimentos non perecedoiros, excepto derivados do porco. Produtos sanitarios, pero non medicamentos. Xoguetes, produtos de higiene, leite maternizada e produtos para o bebé, botas e mesmo material escolar. Educar en valores tamén é educar. Parece que educar só son as ciencias, as letras máis estándar, pero no fondo, ao longo da nosa vida, hai cousas que podemos olvidar, pero os valores sempre nos van acompañar. Saber resolver conflictos, saber resolverlos de xeito positivo, saber situarse na vida nunha posición asertiva, non violenta, saber compartir, saber solidarizarse, vivir en definitiva nun mundo con valores. Eso non, eso vai te acompañar toda a túa vida e vas ter que botar man del cada día dela. Por iso esta campaña de apoio no Instituto foi máis aló do material e centrouse tamén no apoio e axuda moral que sen dúbida precisan as persoas refuxadas. Os alumnos escribíronlle cartas aos nenos e mozos para abrir unha comunicación útil cos sobreviventes das guerras. Tiveron a axuda da profe de inglés. Me invitaron las compañeras a que hiciéramos alguna actividad con los chiquillos y entonces se nos ocurrió que podían escribir unas cartas contándole más que cosas tristes, porque ya bastante tristeza tienen ellos, cosas alegres, cosas que ellos hacen, cosas de su tierra, las cosas que les gusta hacer y contárselo en inglés, que es un poquito el idioma común en el que se manejan, para, bueno, para eso, para que ellos fueran conscientes de cómo están esos niños allí y que esos niños conozcan un poco la realidad de aquí. Lo primero que salió fue el fútbol, creo que son superforofos del Madrid y del Barça, la poca internet que tienen la utilizan pues eso, para conectarse y ver los partidos. Y luego, como también había un vídeo en el que contaban cuáles son los niños de allá, sus sueños, y alguno pues quería estudiar, otro quería viajar, pues un poquito buscamos los lugares comunes. Un intercambio con nenos da mesma idade e con preocupacións e gustos comuns tanto en Chantada como en Siria. Falámoslle un pouco de como vivíamos aquí, do paisaxe, das nosas cultura, do idioma que falábamos, como eran os nosos profesores. Algúns rapaces tamén lle falaron de o fútbol, eso, o típico, vamos. Para los niños juguetes, para que
jueguen y se olviden de lo malo, y pelotas de fútbol, juguetes y eso.